Pois sintonía de tertulia hoxe dos políticos donde, bueno, como facemos habitualmente os xoves, pois imos tratar varios temas. Primeiro, saudar os nosos contertulios. Aquí no noso estudio temos a Óscar Insua. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, bons días a todos e todas. E temos por vía telefónica a Patricia Iglesias. Que tal, Patricia? Moi boas. Moi boas, bons días. E tamén a Rubén Lorenzo. Que tal, Rubén? Moi boas. Hola, moi boas, que tal? Bueno, hoxe temos fundamentalmente dous temas. Gustaríame, bueno, evidentemente unha breve reflexión inicial sobre un asunto de actualidade, e son esas movilizacións, non, que onte hubo, e ademais eu creo que numerosas aquí na Costa da Morte, igual que en outros puntos de Galicia, a prol do ensino público gratuito, de calidade, e iso, vou vos pedir unha breve reflexión sobre isto, pero gustaríame centrar a tertulia pois no outro asunto, non? E o anuncio da Xunta de Galicia de reiniciar pois varios proxectos de minería, entre os que está o de Corcoesto, pues tema que está xerando bastante interés, non, na veciñanza, logo do rexeitamento que houbera social no seu momento hai 13-14 anos. Así que podemos pedir esa primeira reflexión. Patricia, movilizacións de onte e esa loita, non, que hai para mellorar o ensino público, como ves? Bueno, dende o Partido Socialista de Galicia, evidentemente, todo o noso apoio a esas movilizacións que basicamente se concentraron en Carballo por reclamar, non, un ensino público, remarco público de calidade, sobre todo que máis recursos, ratios máis baixos, unha mellor organización do persoal de apoio e orientación. Sempre existimos, non, o tema dos docentes de necesidades educativas especiais, infraestructuras dignas, non, porque ao final a moitos colexios da Costa da Morte, que tamén de todo Galicia, pois precisamos que se faga unha inversión importante por parte da Xunta de Galicia, non, esas reformas integrais. Estamos falando de colexios que teñen moitos anos, e sobre todo para garantizar o que para nós, as socialistas e os socialistas de Galicia, básico, unha igualdade real e efectiva de todos, con independencia de onde vivamos, a renda e o patrimonio que teñamos, non, a educación pública é básica. Para nós, pois eso, o noso apoio a esas movilizacións. Óscar. Pois nada, nós os do bloque estivemos onte en C, aquí na Costa da Morte, e os de Bergantiños estiveron en Carballo, pois acompañando a toda a comunidade educativa e reclamando, pois, a Xunta de Galiza, pois, menos recortes en educación e máis investimento para a educación. Creo que foi un clamor, aínda que eu fago un chamamento á comunidade educativa para decirlles que isto non é cousa dun alumno ou dunha alumna, hai que todos os pais e as nais, que é o colectivo pois máis grande dentro da comunidade, pois necesitamos que haxa moito máis apoio. Teremos prácticamente 200 e pico personas en C reclamando e dicíndolle a Rueda que queremos que se invista máis en educación, e eu creo que é evidente e un clamor, porque a cuestión é que nos na tertulia anterior escutábamos a Rubén decir que a Consellería que xa cumplira esas medidas cautelares, e onte precisamente falando cos pais e cas nais, pois que quedou en evidencia de que non é así. A Consellería sigue sin cumplir completamente as medidas cautelares que se puxeron no Instituto Agra de Raíces, e, por tanto, a día de hoxe non se está cumplindo ese auto do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Rubén dixo que sí, que xa estaba cumplido, non sei, a ver se nos pode dar unha explicación, pero eu creo que isto é a evidencia da política do Partido Popular en educación. Por eso que eu creo que temos que esforzarnos todos e seguir reclamando, non, porque xunto coa sanidade e os servizos sociais son os tres pilares básicos do estado de benestar. Entón, eu xa digo, nós desde o Bloque Nacionalista Galego non imos a parar, imos a seguir batallando e imos seguir pedíndolle ao Partido Popular que invista máis cartos e, sobre todo, neste caso, que cumpla cos autos do TSJ e que poña os profesores de audición e linguaxe no Instituto Agra de Raíces que teñen que estar. Rubén. Hola, moi boas. Sí, a ver, eu, en canto a isto, intento ser o máis breve posible. Vamos a ver. Señor Insua, di menos recortes e máis investimento. Pois eu solo lle vou a decir unha cousa. No ano do bipartito, tanto o PSOE como o Bloque, había 1.500 profesionais para especialistas asociados á atención a... De hoxe, no ano 2026, hai o doble. Hai 3.000.
eu non vexo onde están os recortes. E con Franco había menos. 5.000 profesionais adicados á atención á diversidade, que é o dobre de hai 15 anos. No curso 2025-26 hai máis profesores que nunca, a pesar de que hai menos alumnos. Hai 31.756 docentes, que son 153 máis que no ano 2024-25 con menos alumnos, hai que dicilo. E despois, intento ser telegráfico, véselle o plumeiro, porque o señor Insua fala de decirlle a Rueda e de pedirlle ao Partido Popular. Pero miren, a folga que hai hoxe convocada na educación infantil de 0 a 3 está convocada en toda España e está convocada sobre o proxecto de lei sobre as ratios e organización do tempo que o Goberno de España remitiu ao Congreso dos Deputados recientemente, aprobada no Consello de Ministros do 21 de abril. É un proxecto de lei, por certo, que afecta a educación primaria e secundaria, pero non afecta, en este caso, a infantil de 0 a 3. E iso os que están acudindo a folga de 0 a 3 de hoxe. Por certo, un proxecto de lei que non en nada vai a mellorar a atención educativa en Galicia, porque o proxecto de lei fala que en primaria, falando das ratios que acaban de denominar os meus compañeiros de tertulia, agora mesmo en primaria o acordo en Galicia é de 20 alumnos por cada mestre. E a proposición de lei que está intentando sacar adiante agora o Goberno é baixar de 25 a 22. Canta claro, que en Galicia, é dicir, non é de 20. A partir do 1 de setembro xa vai haber 20. Eso non é certo, porque o de 20 é gradual e o sabe vostede bastante ben. É dicir, ese acordo co que chegaron con algunhas organizacións sindicais era de facer, de rebaixar a ratio a 20 gradualmente. A ver. Pero diga vostede a verdade. Dá o dato, Óscar, e rebateslle ti ahora, Rubén. Óscar, cal é o dato? Que está dicindo que a ratio ahora mismo é de 20 e iso é mentira, porque o acordo co que chegaron con algunhas organizacións sindicais, non que CIGA, era de ir gradualmente por curso a 20, pero isto fai ainda non 2 anos. Por tanto, os cursos de terceiro para adiante, a ratio non é de 20. Entonces, contelle vostede a verdade a xente, non diga que é de 20, porque a día de hoxe non é de 20. A ver, pois deixe, veña, Rubén. Pero é verdade ou non o que digo eu? É gradual, el sabe tamén. É que inda que a día de hoxe fose a 20, que en setembro hai que deixalo de asignar o acordo UGT Comisións Obreras, e como sempre a CIGA nada lle vale. Nin 20, nin 22, nin 4. Porque a CIGA non está nunca por mellorar a educación. E é o sindicato maioritario, por certo, tamén hai que dicirlo. É duro. Puro e duro. É o único que buscan ruido, señor Insua. Non, é o sindicato maioritario. Alguna razón terá. Me interrumpe, porque eu estou dicindo que o acordo do Goberno Central di que para primaria se baixe de 25 a 22, cando a partir do 1 de setembro en Galicia van a ser 20. Na ESO, agora o Goberno propón baixar de 30 a 25, e en Galicia xa temos 25 en ESO e 30 no bacharelato. E da Costa da Morte non fala nada, non? Facemos algo que se está propoñendo a día de hoxe, que veremos a ver se no Congreso dos Deputados consegue a maioría, porque xa vemos como están as maiorías no Congreso dos Deputados. Rubén, eres diputado do Parlamento Galego, que me dis a mí moitas veces. Xa se está computando por 2. Fale da Costa da Morte, Rubén. Fale da Costa da Morte. Deixa de acabar o argumento e además pasamos á minería, sí. Estou intentando comparar modelos, o modelo que vostedes defenden co modelo que está aplicando a Xunta de Galicia. Non é unha cuestión de falar só da Costa da Morte ou non. Compare cos modelos de Europa tamén. Claro. No, é que eu estou vendo os modelos que teñen competencia no noso territorio. Pois vostedes teñen competencia exclusiva en educación, non sei se o sabe, e o problema que temos, e é do que hai que falar, e eu creo que os ointes é o que nos están esperando, é que fale do problema que temos no agrade raíces, e que temos un auto do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que non se está executando completamente desde fai 2 meses. Eu pedinlle que o explique, e donlle o tempo que queira, explico por que non está executado completamente a día de hoxe, por que non se están dando as horas que di o auto, porque vostede dixo hai 15 días que estaba xa listo. E onte dixeron as nais e os pais que non. Entonces explíquenos. A medida cautelar está aplicando xa. Eu non sei de onde sai a vostede a información. Como? Non de forma correcta.
Bueno, queda aí esa dúbida, pero vamos a pasar ao tema da minería, que se non quedamos en tempo, quedan 19 minutiños e creo que van facer falta para que podades expresar as vosas opinións e as posturas dos diferentes grupos do PP, do PSOE, do BNG, bueno, logo do anuncio feito pola Conselleira de Economía e Industria esta mesma semana, non? De reactivar varios proxectos, os que anunciou aquí na provincia da Coruña son 3, Santa Comba, San Fins e tamén o de Corcoesto, proxecto que no seu día, hai 14 anos, pues tiveron unha gran contestación social, a mina de ouro e bueno, anunciou tamén a Conselleira que nas vindeiras semanas pues falarán de intentar poñer en marcha, decía, máis de 100 proxectos mineiros por toda Galicia. Rubén, empeza ti, danos a visión, non, do Partido Popular e do anuncio da Conselleira e un pouco cal é o obxectivo con todo este novo interés pola minería. Sí, con este novo anuncio que tivemos ocasión de escoitar por parte da Conselleira na comparecencia que fixo martes aquí no Parlamento de Galicia, este anuncio non ven a decir outra cousa que o que fai a Xunta é aliñarse coa política europea en materia de minerais críticos para a industria, sabendo que Galicia posúe 18 deses 34 minerais considerados estratégicos pola Unión Europea. Nós o que vemos en esta situación é unha oportunidade que nos vai a supoñer nunha posición de vantaxe e máis no contexto internacional actual. Nós temos claro dentro do Partido Popular que renunciar a desenvolver recursos propios implica depender de outros territorios. E resulta paradóxico que o BNG este en contra da minería cando iso vai en contra da soberanía que eles mesmos exixen. Ainda que escoitando o BNG no Parlamento esta mesma semana, igual o seu objetivo que Galicia sexa soberana, pero moi pobre, porque tivemos que escoitar o voceiro do BNG dicindo que oxalá fósemos un país máis pobre. No, eso xa o explicou el. O sea, aí é nada. E o PSDG prefire arrimarse ás pancartas aquí, cando en Madrid, onde goberna, está en sintonía co que di Europa. Igual, exactamente o mesmo que o que está manifestando a Xunta de Galicia. Eu, en principio, o único que podo aportar a maiores é que en Galicia, antes de dar o paso, o que fixemos foi no ano 2024 promover o desenvolvemento sustentable, asegurando por lei que os proxectos, este tipo de proxectos de aproveitamento de recursos naturais teñan un impacto positivo na nosa contorna, que xeren beneficios sociais e económicos directos para a poboación local, para a comunidade autónoma e tamén, sobre todo, para os concellos. Unha lei que foi promovida polo goberno galego do Partido Popular é unha lei a que o BNG e o PSDG votaron en contra. Afortunadamente, esa lei saiu adiante pola confianza que depositaron en nosos galegos e as galegas. Simplemente é a lei de promocións de beneficios sociais e económicos dos proxectos, que é algo que é lógica pura, é algo que, por outra banda, os grupos que están agora na oposición piden que calquera que veña a traballar a Galicia e a explotar os nosos recursos deixe beneficio no territorio, porque os recursos son dos galegos, de todas e de todos. Pareces do Bloque. E partindo desta lei, no PP defendemos unha minería que teña un impacto positivo no territorio e nas persoas. Polo tanto, todos os proxectos que se presenten dende febreiro do ano 2024, que foi aprobada esa lei, deberán deixar un plan social con medidas concretas para beneficiar os veciños de cada comarca afectada. É algo que deixou claro a Conselleira, é que se non hai un plan social á altura, o proxecto non vai a salir adiante. Bueno, pues resposta despois haberá tempo para réplica. Patricia, cal é a postura, a visión de o Grupo Socialista deste asunto? A ver, eu sempre digo, non, cando se debate o tema mineiro aquí no Parlamento de Galicia, non é todo blanco nin negro, nin todo un debate tan simple, non, de sí nin non a minería. Evidentemente, nós desde o Partido Socialista de Galicia non estamos en contra da minería. Eso en primeiro lugar, está aí, é verdad, que un regulamento europeo de materiais críticos, en donde é certo que temos que gañar a autonomía estratégica nun contexto xeopolítico mundial que estamos a vivir. Europa ter que ser evidentemente máis autónoma, e nós, España e Galicia, tamén temos que ser
máis autónomos. Pero, bueno, o que temos queremos unha minería sostible, con garantías ambientais, seguridade xurídica e respeto sobre todo aos territorios. E o que vemos da Xunta de Galicia nos últimos 17 anos danos medo. Danos medo porque calquera, digamos, sociedade mineira cascarón, en donde queren especular con nosos territorios, insolvencia técnica, insolvencia económica, sin criterios, digamos, avais medioambientais suficientes, pois presenta un proxecto e pódese autorizar, non? E temos numerosos exemplos, Penouta, Doade, Sanfins e a mina de Corcoesto, non? A explotación aurífera a ceo aberto que foi promovida no seu día por unha filial canadiense, Edgewater, en donde realmente pues, se observou que era un activo especulativo. Realmente no 2013 denegouse o proxecto por falta de solvencia técnica financiera da empresa promotora. Despois, incluso máis, a propia administración galega no 2015 declarou a caducidade desa concesión mineira. Por certo, xa sei que a Rubén non lle gusta, pero foi unha letrada da Xunta de Galicia que defendeu esa denegación do proxecto da mina de Corcoesto tanto no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia como no Supremo, e tamén foi a Corte Arbitral Internacional de UCITRAL en París a defender, digamos, os intereses, neste caso de denegación do proxecto da mina de Corcoesto. Por qué? Porque non tiña unha solvencia económica, técnica. Estamos falando de que era unha explotación dunha mina de ouro a ceo aberto, onde se iba a utilizar cianuro para sacar o recurso do ouro mineiro inferido da roca, e que se iba a provocar unhas enormes balsas de todo o material extractivo, e que non había garantías de que eso filtraran, digamos, por metais pesados despois todos os acuíferos do río Allóns, afectación tamén á rede en Natura, movilizaría alrededor de 72 millóns de metros cúbicos de terra, o esteiro de río Allóns e a súa área de influencia pues, estarían afectados. Por tanto, nós o que vamos pedir nese anuncio que fixo a conselleira do futuro concurso de dereitos mineiros caducados, estaremos moi vixiantes a que os criterios de solvencia técnica, económica e medioambiental, ese plan social do que se fala, que supoño que será a través de Recursos de Galicia, que, por certo, unha empresa privada que di a conselleira que non pode falar dela, xa me dirás como se poden facer beneficios sociais e de interese público nunha empresa privada. Pero, bueno, eso evidentemente non o explicou a conselleira na comparecencia do Pleno. Por tanto, nós vamos a ser moi exixentes, cautelosos, fiscalización a tope dese concurso mineiro que vai sacar, en onde vai a estar a concesión mineira as tres concesións mineiras da mina de Corcoesto, que eran 3 concesións, e sobre todo que técnica extractiva se vai a utilizar, porque evidentemente non vamos a estar de acordo que se utilice esa mesma explotación mineira pois a ceo aberto, non? E realmente en donde se falaba de afectación, como decía, dos depósitos das balsas, residuos mineiros que se establecían, e existían garantías medioambientais. Era un proxecto mega mineiro aurífero a ceo aberto, que en Europa non se autorizan, non se permiten en Europa. En Galicia tampouco se autorizaron. Bueno, Rubén, coñezo ben como foi ese proxecto. E a expresión evidentemente non saiu adiante, porque o conselleiro naquel momento de Economía e Industria pediu un informe xurídico a esta que está falando aquí, en donde se fundamentou que ese proxecto, por razóns medioambientais, técnicas e económicas, non podía salir adiante. Porque sabes miñas dúbidas, pero bueno. Sabes por que che digo, Rubén? Porque tiña que ser caducado fai 20 anos. Vamos a deixar ya a Óscar. Non se fixo nada. Eso é a realidade. Veña, Óscar. Claro, a ver, a cuestión é que a política do Partido Popular nesta materia é traernos un modelo industrial franquista, non? É dicir, volvemos outra vez a ter aquí hidroeléctricas, eólicas, minas, é dicir, parece que a Costa da Morte, non, e Bergantiños non vale para, é dicir, non é un territorio que non vale para ter outros proxectos industriais. A min gustaríame preguntarlle ao Partido Popular se ten algún plan de desenvolvemento industrial para a Costa da Morte e Bergantiños que non pase, é dicir, por hidroeléctricas, por eólicos e por minas. É dicir, non hai maneira de traer algún tipo de industria a nosa costa para poder, xa non digo máis, pero para poder ter 50 personas empregadas. Porque levan vostedes gobernando toda a vida aquí, 40 anos, non? Desde que existe democracia, e que industria se instalou na Costa da Morte ou en Bergantiños
quitando ese tipo de empresas que o único que veñen aquí é a expoliar os nosos recursos enerxéticos e mineiros, e que non é solamente a minería, é o tema do vento, é o tema do mar tamén. A ver, cando a min a verdade que me foi moita gracia cando lle dicía Rubén que parecía do bloque cando falaba desa lei de beneficios sociais e económicos dos recursos, non? E que fixeron esa lei vostedes a fixeron precisamente pola presión social que existiu e que existe neste país, porque vostedes ata agora, dicir, o que lle deixan é a todas as empresas de fora, a parte de capital foráneo que veñen aquí, explotan os nosos recursos e ao final levan os beneficios para fora e non os reinvirten, que eso era, cando fala, que eso era o que pretendía o bipartito, non? Cando leva precisamente a Consellería de Industria, é buscar que todo o que tuvera beneficios aquí reinvestise os beneficios aquí. E o problema, e yo dixemos tamén no Parlamento esta semana, é que vostedes non rematan tampouco, non fan nada porque se rematen os ciclos productivos no noso país, aquí en Galiza. Se aquí se extrae un mineral, o que habrá que tamén é ter empresas que ao final que finalicen. Non escoitades? Como? Non escoitades a... Eu non escoito nada de nada, só te escoito a ti, Patricia. Anda, igual. Igual. Eu a vos sí que vos escoito. Hasta ahora escoitabades, non? Que... Debemos estar pola mesma liña e debeuse desconectar. Pois a cuestión... Pois a cuestión é esa, non? É dicir, que o que estamos vendo é que estas empresas veñen aquí a expoliar os nosos recursos e que non deixan aquí ningún beneficio. Agora, pois volven, eu creo que erráticamente, con un proxecto que é o da mina de Corcoesto, con, pois, alegando, bueno, pois, xa sabemos, este proxecto foi desautorizado. En principio foi por falta de solvencia técnica e financiera, non? Pero máis que nada foi pola presión social que houbo de toda a sociedade bergantiñá que lle dixo que non. Pois por qué? Pois porque son proxectos que teñen un risco ambiental pois alto, non? Hai como contaminación de aguas superficiais e subterráneas, eso tamén pode afectar aos solos agrícolas e forestais, os perigos estruturais das balsas de residuos nunha zona pois con presenza natural de arsénico, e que son proxectos que se extraen con cianuro, non? E o risco, xa digo, nós creo que temos que pensar no principio de precaución e hai que avaliar rigorosamente os riscos e as alternativas en calquera proxecto mineiro. E o exemplo, pois o tiñamos pois este día, cando a plataforma de Salvemos Cabana pois tamén rexeitaba de novo este intento de reactivar este proxecto. Cando din nos proxectos, non, que non vai haber ningún tipo de risco, que técnicamente que todo é perfecto, todos sabemos que eso non é así. E de feito, Salvemos Cabana falaba dese proxecto que hai en Belmonte de Miranda, que tamén é unha explotación aurífera, non? Aí no Val de Boinás, e que, bueno, que acumula pois verteduras non autorizadas e expedientes sancionadores e incluso procedimentos judiciais. Agora mesmo, ese mismo proxecto, non? Ten 3 expedientes sancionadores abertos, non? E 2 deles pois remataron con resolucións sancionadoras. Por tanto, eu creo que temos que saber que este tipo de proxectos non son bons tal e como se plantean, e que aquí o que non podemos ir é unha febre do ouro, non? Como houve no seu día en Norteamérica. É dicir, o Partido Popular, cando lle veñen as empresas pola porta, dilles a todas que sí, que veñan aquí a expoliar. E nós, dentro do bloque, pois desde logo pensamos en outro tipo de minería, unha minería que este baseada na sustentabilidade, na diversificación productiva e desde logo con respecto ás decisións judiciais, non? E ese sentir mayoritario da sociedade galega e da comarca, que está dicindo, díxolle no seu día que non a mina de Corcoesto e que vai seguir dicíndolle non a este tipo de proxectos de megaminería. Veña, creo que xa recuperachedes, non? A conexión, Rubén e Patricia, que debíamos ser aí a cobertura. Quero dicilo. Sí, perdemos, sí. Nos quedamos aí. Non me escoitaron moito. Quedaches un momentiño os dous, debió ser temas de cobertura. Vale. Nada, queda un minutiño para cada un. Rubén, neste tipo de asuntos, neste tipo de cuestións e de megaproxectos, está ben ter en conta os informes medioambientais e tal, pero debe ter voz e voto a poboación local, debe terse en conta? Bueno, vai a ver, no caso de que se presente algún proxecto, porque eu o que estou a ver xa é que o señor Inso xa se está opoñendo
cando aínda nin sequera existe un proxecto, nin ningunha empresa presentou absolutamente nada. Pois hoxe na prensa din que hai 4 interesados xa. E vostedes o saben ben, non o din, pero saben. Sí, pero non existe ningún proxecto en riba da mesa. Entón, volvemos outra vez ao mesmo. Xa nos poñemos en contra dun proxecto do que aínda non está redactado nin o primeiro folio. Entón, xa di moito de por onde van a ir as cousas. Non, dixen o tipo de minería que queremos nós. Eu non sei que tipo de minería creen vostedes, pero sustentable. Deixe que senón non dá tempo aos tres. Claro, o que está claro que están en contra de calquera proxecto que No. aparte de desinformar. Porque o señor Inso acaba de decir que non hai ningún proxecto da Xunta de Galicia ou avalado pola Xunta de Galicia para a Costa da Morte. Señor Insua, hai un proxecto de interese estratégico que se está a levar a cabo con unha inversión de 25 millóns de euros en Dumbría. Perdón. Que a vostede pareceralle pouco, a min tamén me parece pouco, o Gallar eran máis inversións, pero decir categóricamente que non hai ningún proxecto avalado pola Xunta novo, é mentir. E iso non é certo, porque sabes que iso é dunha industria que le dá 15 anos. Ben, aparte diso... Rubén, 30 segundos, veña. Sí, o que está claro é que a decisión da Xunta de Galicia é, insisto, alineado con Europa e tamén co goberno central, porque o goberno central, como ben dixo a señora Iglesias, Patricia, dixo que habría que ser cautelosos, pero que non podemos xa poñernos en contra de algo que non sabemos nin o que vai a ser. Polo tanto, non xoguemos co medo da xente, vamos a ser cautelosos, vamos a confiar nos técnicos que valoren os proxectos que se chegan, porque de momento ainda non hai ningún proxecto. Sexamos tranquilos e, por favor, non xoguemos co medo da xente, non xoguemos coa desinformación, porque hai auténticos especialistas en iso e iso non beneficia en nada o progreso e a xerar oportunidades na Costa da Morte. Porque xa vos coñece. A ver, Patricia, un minuto, Patricia. A xente xa vos coñece. Moi rapidamente. Nos desconfiamos sobre todo porque hai ausencia de planificación do goberno galego. Sempre o digo, existo moito coa planificación a longo plazo. É básico en proxectos, megaproxectos, como se falou aquí da eólica, dos plantas de biogás, do tema mineiro. É dicir, é importante planificar e ordenar territorialmente as zonas de proxectos que van a ter un gran impacto no territorio, na vida da xente. E a Xunta non o fai. Temos proxectos aillados que realmente, non hai unha planificación previa de ordenación territorial, declaracións ambientais integradas destes megaproxectos. Non hai. Hai temas aillados e autorizacións que van, reproducíndose por aí e non con moita transparencia, senón máis ben con moita opacidade. De feito, o plan sectorial mineiro está sen aprobar. Non a lei do 2008 que obliga e non o hai. A día de hoxe, levan 17 anos. Por tanto, falta de planificación, opacidade absoluta. E nós sempre dicimos tamén, estes proxectos que teñen moito impacto no territorio, fundamental ter unha participación activa dos veciños e das veciñas. Dos veciños e das veciñas, antes de que se inicie o concurso dos dereitos mineiros, antes de que se inicie un proxecto de autorización, hai que escoitar a xente. As decisións políticas teñen que adoptarse de abaixo arriba. Perfecto. Deixademe agora 40 segundiños para que remate Óscar. Para min é básico. Efectivamente, aquí o que necesitamos é unha planificación e o que ten, e é evidente, e o vemos todos, é que o Partido Popular non ten un plan de desenvolvemento económico e industrial para a Costa da Morte e Bergantiños. Non existe. Entón, cando non existe, pois pasa o que pasa, que non temos proxectos. E por eso, ao final, aquí nos traen este tipo de proxectos franquistas, é dicir, hidroeléctricas, muiños, todos a industria enerxética, cando aquí temos posibilidades de ter outro tipo de industrias novos, Rubén, novos, non se refire a vostede a Xiar que leva aquí xa 100 anos para a Costa da Morte, xa digo, e iso di moito das políticas do Partido Popular para a nosa comarca. Gracias aos tres, unha aperta. Gracias. Hasta logo, 2 da tarde.